Acabamos de asistir ao discurso do señor Núñez Feijóo totalmente alonxado da realidade. Ningunha súa palabra para os homes e mulleres pensionistas que levan un ano loitando pola revalorización das pensións na rúa e que en Galicia sufren as pensións, unha das pensións máis baixas do conxunto do Estado. Ningunha palabra para o incremento do emprego estacional. En Galicia medra un 1,5 máis que na media de España o desemprego nos últimos meses. Non tivo ningún sola referencia a esa precariedade laboral. En canto aos sectores primarios, o señor presidente da Xunta non fixo referencia a ninguna planificación específica, simplemente propostas baleiras que no caso do rural se centran, parece ser, únicamente no incremento da explotación da biomasa, sin ninguna proposta para atallar a situación dos lumes en Galicia. Non serve só con vanagloriar as conclusións da Comisión de Lumes do Parlamento de Galicia. Hai que ter propostas e non tivo ninguna referencia para os traballadores de Seaga. Tampouco para o sector do man, que presuma da situación da conserva a pesar do peche das empresas e a pesar de que as traballadoras, fundamentalmente mulleres, do sector dos elaborados do mar estén loitando por un convenio xusto, é sinceramente decepcionante. Por outra parte, tampouco se explica como unha vez máis minte directamente sobre as cifras de persoal sanitario que di que se incrementan no Servizo Galego de Saúde. Temos unhas tasas elevadísimas de espera que non son contabilizadas nos datos reais e as derivacións ás privadas continúan a pesar de que non tiveron ninguna sola referencia, como tampouco houve referencia alguna para o persoal de Povisa ameazados unha vez máis polo propietario da empresa. Que se incremente o 65% segundo a Xunta residencias de maiores non ten relación con que estas sexan públicas, non hai referencias tampouco para a privatización do sector de políticas sociais. E, dende logo, absolutamente fora de lugar, esa equidistancia que mantén o señor Núñez Feijóo entre as vítimas do franquismo e os verdugos do franquismo. Esa situación, esa posición de nini ante o franquismo fai que permaneza, dende logo, a impunidade que sufren as vítimas e as súas familias. Para rematar, tamén estaría ben que o señor Núñez Feijóo aclarase si se desmarca ou non das palabras do señor Casado. Esta mañán denunciaba o avance dos populismos segundo o Partido Popular en Europa, sin embargo, o señor Casado dixo onte que apoiaba o que tiña moitas coincidencias con Vox no noso país. Estaría ben que o señor Feijóo se desmarcase dos fascistas.